Facer valer a persoa con discapacidade, acompañala nas súas propias decisións, é no que brevemente, dun xeito fugaz, poderíamos resumir a nova Lei 8/2021, pola que se reforma a lexislación civil e procesual pro apoio ás persoas con discapacidade no exercicio da súa capacidade xurídica. Esta lei está revolucionando de tal xeito a estes colectivos e as súas contornas que en Fegadaz, na Federación Galega de Dano Cerebral, a persoa responsable do Servizo de Asesoría Xurídica tivo a ben elaborar unha guía legal práctica coa que cun linguaxe máis unha linguaxe máis sinxela comunicar os principais cambios que supón esta nova lei. E o autor desta guía é o abogado Miguel Vieito. Miguel, moi boa noite. Moi boa noite e moitas grazas polo convite. Guía legal para persoas con dano cerebral adquirido, aproximación á Lei 8/2021, pois nace do mar de dúbidas que estaban supoñendo os novos cambios que implica esta lei, non? Sí, o certo é que sí, como ti ben dicías agora, a norma mira se foi relevante ou se está sendo relevante, que foi cualificada por unha compañeira do ámbito xurídico como un tsunami, non? Como unha onda que ven a barrer algunha das cousas que tiñamos fixas sobre a discapacidade e, ademais, compre mencionar que non é unha lei que veña ela soa, senón que despois dela, no 21, apareceron, por exemplo, normas que cambian o baremo de discapacidade. Como se chega á máxica cifra do 65% ou do 33%, eso tamén cambiou. E outros cambios incluso posteriores. É dicir, a lei 8/21 foi unha excusa, pero o que detectamos é un escenario moi cambiante que se altera con moita axilidade e no que Fegadaz podía dar unha magna divulgación na alfabetización de dereitos da cidadanía. Sí, ti mesmo cualificas esta reforma da lei como revolucionaria, non? Sí, o certo é que sí, a maneira de entender a discapacidade xa tiña que ter cambiado. Desde o ano 2006, no que se aproba un convenio da ONU que se chama o Convenio de Nova York, o dereito español xa tiña que ter mudado, pero o certo é que non víamos esa mudanza no profundo. Esta lei ven a dicir, bueno, pois abonda xa, non? Agora sí nos vamos a poñer en serio con isto. E é revolucionaria porque por algo que sona superintuitivo, non? Que calquera de nós podría ter en mente, que é colocar os valores, desexos e opinións da persoa no centro. E algo tan fácil de entender como iso, non? O epicentro xa non é o xulgado. O epicentro xa é o que a persoa poida facer no seu día a día cos apoios que ela mesma decida. É un reto tamén, pero un reto que tiñamos xa unha débeda, vou dicir así, non? Unha débeda histórica, non, por conseguir. Había unha especie, non, de paternalismo ou de sobreprotección na lei que agora se reforma. Eu penso que é innegable esa conclusión, non? O certo é que, como che dicía, malia que a norma xa tiña que ter cambiado, a realidade xa tiña que ter mudado desde o 2006, tínhamos estatísticas que nos dicían que máis do 75% das sentencias que antes se mal chamaban de incapacitación eran de substitución total. É dicir, a persoa non era capaz para decidir nada. Decidía o todo a súa persoa titora, non? É dicir, a persoa había anulada a súa capacidade de decisión, aínda que conservase algunha pequena parcela de autonomía ou de posibilidade de comunicación, pero isto víaselle furtado, non? A norma actual agora pretende que iso non pase. Agora as sentenzas non poden ser sí que poden ser en algún caso moi pequeno, moi puntual, pero a xeralidade non poden ser sentencias sustitutorias totais, non? A sentencia ten que desgranar para que a persoa pode funcionar de maneira autónoma, para que cousas necesita un apoio puntual. Pero esta, digamos, non era a lógica anterior, é a lógica que se pretende a partir desta norma, sí. Que cambios destacados supón esta lei, Miguel? Cales destacarías que están provocando maior confusión? Cambios na norma, eu quizás destacaría un que xa che mencionaba, non? Que o epicentro xira. Xa non é todo o importante o que pasa no xulgado. Antes, coas sentenzas, digamos que todo se discutía ali, non? Todo era entre abogados e abogadas, fiscal, xuízo ou xuíza, e a persoa en ocasións e a familia, e tamén é comprensible, vían un procedimento diante que ás veces non entendían moi ben que pasaba ali, e a persoa que decidía o xuízo ou a xuíza en ocasións facía, bueno, pois con criterios que non eran os da propia persoa, non? Para min o revolucionario é que xa non todo é o xulgado. Ora as figuras de feito, as figuras do día a día, non? O que se chaman na lei os gardadores e gardadoras de feito, cobran protagonismo.
e é unha figura que vai a ser digamos, a norma xeral, que admitirá excepcións, por suposto, pero a norma xeral vai a ser a garda de feito ou as decisións que a propia persoa tomase cando podía tomalas, o que se chaman os apoios preventivos ou os poderes notariais. Agora ben, as que xera, digamos, o aspecto que xera máis dúbida, quizás sexa o propio cambio de paradigma, non? Claro. A lei ten unha cláusula que nos di, bueno, pues todas as sentencias que xa temos antes hai que revisalas, e ademais nun plazo que acaba este mes de setembro do 24. E digamos, o maior volume de dúbidas da xente é, bueno, e agora que pasa comigo? É dicir, eu xa era titora, que vai a pasar comigo na revisión? Que me van a facer, non? Ou que lle van a facer á persoa que eu estou apoiando? E quizá ese sexa o nicho de maior dúbida agora mesmo coa lei. Sí, xorden dúbidas tipo que podo facer agora, non? Que antes non podía esa persoa con discapacidade, ou que vai pasar agora co meu fillo que deixo de ser o seu titor. Sobre todo, en que situación quedo eu como persoa de apoio, porque as titorías desaparecen. É dicir, eu xa non me vou a chamar titor ou titora. Eu vou a ser, na nova lei, ca nova terminoloxía, curador ou curadora. E a primeira pregunta de moita xente é isto que é o mesmo que viñamos facendo ou non o é, non? E despois, o que estamos vendo en algunhas revisións é que xente que antes era titora, agora deixa de ser curadora. Quedas en gardadora de feito. E iso xera moita incertidumbre. Hai persoas, por exemplo, que cando eran titoras, pois tiñan reconocidas determinadas prestacións por ser titoras, e agora sendo gardadoras de feito, pois é probable que non teñan acceso a esa prestación porque xa non son unha figura de curadoría, son unha garda de feito que non é o mesmo. E iso tamén pode xerar e está xerando unha tensión en algún caso concreto. Nesta guía podemos atopar as posibles respostas, non? Xa non só das persoas con dano cerebral adquirido, que un pouco xurdiu nese seo, non? De Fegadace, senón que todas as persoas con discapacidade poden atopar aquí as posibles respostas. Totalmente. A guía nace do Servizo de Asesoramento de Fegadace, do compromiso da propia Fegadace coa divulgación, como eu che comentaba, pero tamén é aplicável a calquera tipo de discapacidade, non? Ben sexa sensorial, ben sexa intelectual, ben sexa algunha eiva na mobilidade. Vai a ter unha característica que para min é unha das quizás máis atractivas da guía, non? Que é o seu carácter vivo. É un documento que busca evolucionar. É un documento que está aberto a feedback, a críticas, a comentarios e que prevemos que poida mudar co tempo, non? Agora a versión que se está presentando é un en concreto, pero que está perfectamente aberta e plenamente aberta a calquera cambio ou suxerencia. Queremos que sexa un documento dinámico que se poida adaptar a novos cambios normativos, por exemplo, pois a dúbidas das persoas. Coméntoche só un pequeno exemplo. Nalgúna das charlas que xa fixemos de presentación, pois había unha persoa que nos dicía, mira, a mí non me queda moi claro que diferencia entre discapacidade, dependencia e incapacidade laboral, que son tres figuras que teñen un nome relativamente parecido, pero que non son o mesmo. Eso non está hoxe na guía, pero é un dos contidos que estamos barallando xa ir introducindo, por exemplo. Sí, desde Fegadace estades facendo unha especie de xira, non? De presentacións ás que aludías agora por diferentes puntos de Galicia. Certo, digamos que hai unha serie de visitas que son as asociacións, ou as cidades, perdón, nas que as asociacións federadas teñen a súa sede, pois xa estivemos en Coruña, Lugo, Vigo e hoxe mesmo estivemos en Ourense, e vamos a estar tamén en Santiago de Compostela, pero tamén desde Fegadace tomouse como algo de relevancia facer presentacións adicionais no interior do país, é dicir, fuxir entre comiñas do eixo atlántico, que xa ten en ocasións moita oferta de formación e de divulgación, e facer un reforzo no interior. E de tal modo que imos a ir no mes de abril a Sober e tamén imos estar en Burela, aí a final do mes de abril. Dicía Sober, perdón? Sober e Burela. E Burela. Sí. E dicir ademais que os e as traballadoras sociais poden estar atentos porque o 19 de abril tamén ides compartir un webinar xunto co Colexio Oficial de Traballo Social, non? Con todas estas novidades na normativa. Exacto. Desde Fegadace tamén se ve que o traballo social é, unha desas profesións clave, non, nesta materia, como pode ser a educación social ou o propio dereito, non? E por eso buscou esa alianza co colexio. É unha alianza, digamos, simbiótica, non? Nós buscamos a súa colaboración para a difusión, pero tamén buscamos que o fluxo de información sexa bidireccional, é dicir, que as traballadoras e traballadores sociais nos poidan axudar a facer evolucionar o documento. Pois
que nos advirtan de cousas que son relevantes, que elas ou eles detectan na súa práctica diaria e que faltan na guía. Bueno, queremos que sexa útil para persoas usuarias, para familias, pero tamén para a xente que a empregue no día a día, claro. Bueno, é algo que non che preguntamos, pero que é o máis principal, onde podemos facernos, non, con esta guía. A través da página web de Fegadace, a guía vai a estar en documento electrónico, buscando en Google Fegadace guía legal, seguramente xa estean nos primeiros resultados, se van a poder atopala en PDF. E de novo, calquera comentario, crítica ou advertencia vai ser sempre moi benvida. Vamos a intentar incorporar o máximo posible. Pois Miguel Vieito, abogado, autor desta guía e responsable do Servizo de Asesoría Xurídica de Fegadace, a Federación Galega de Dano Cerebral, parabéns pola iniciativa e sobre todo por contárnola aquí na Radio Galega. Moitas grazas a vos polo convite. Un saúdo.